Cambados volverá a poñer en valor un dos seus produtos máis importantes co regreso da Festa da Vieira. A confraría recupera o festexo unha vez superada a pandemia e presenta 3 días de programacións que mesturan música e gastronomía. Recuperamos a Festa da Vieira este ano. Levamos 2 anos sin poder facela por os motivos que xa sabemos todos. Tínhamos intención de andar coa cofradía, concello, coa axuda da Xunta, coa campaña Galicia Sagamar, vamos a recuperar a tradicional Festa da Vieira e intentar darlle un pulo máis ao noso produto local. Dende o Concello colaboran co evento e destacan a importancia para a vila de celebrar esta festa. É outra vez a hora de recuperar a festa, de poñer en valor este produto que, como digo, é a raíña do mar de Cambados, é o noso marisco estrella, e ademais o positivo que ten esta festa é que aquí, como sabedes, a Vieira está canalizada a través da Cofradía de Pescadores, non son por lo tanto, digamos que ten unha componente social moi importante que é a propia Cofradía de Pescadores a que xestiona a Vieira de Cambados. No apartado musical, o venres actuará a Banda da Loba e o sábado os grupos de rock Muzac e Batosai. Se fusiona por un lado, hai unha tradición máis folk que a da Banda da Loba cunha forte presencia femenina, co que leva facendo a cofradía onde fai moitos anos que poñer un día tamén de rock, non? E iso que se fai, a parte das verbenas que organizan eles. A festa que terá lugar do 15 ao 17 de xullo incluirá un show cooking de primeiro nivel en cada xornada. Serán dun máximo de 20 prazas e é necesario inscribirse previamente en zona centro. O primeiro viernes vai ser a cargo de Marcos Serén, o segundo sábado vai ser a cargo de Llallo da Porta e o domingo pois a cargo de Miguel Mosteiro. Van elaborar un produto con vieira e vai ser maridado con viños e espumosos tamén da comarca con adegas que van a colaborar no evento. Ademais destes eventos, o produto estrela venderase nunhas food trucks a un prezo popular de 4 euros. Os horarios de venda serán ao mediodía de 1 a 4 da tarde e polas tardes de 8 a 11 da noite.